Como cada xoves hoxe celebrouse o Consello da Xunta, ao seu remate o presidente Alberto Núñez Feijóo daba conta dos asuntos tratados, anunciando varios programas de impulso á economía. O presidente do Goberno galego Alberto Núñez Feijóo avanzouse que o segundo plan de rescate a autónomos, microempresas e hostelería contará como mínimo con 50 millóns de euros. E deste xeito, en 90 días a Xunta sumará 140 millóns de euros en axudas para estes sectores. Durante a rolda de prensa do Consello, Feijóo salientou que o investimento do segundo plan de rescate sumarase aos 86,2 millóns de euros do primeiro, do que a maior parte xa está pagado. Así, das máis de 40.000 solicitudes xa están aboadas o 80%, máis de 32.500 que suman máis de 66 millóns. Ao longo da súa intervención, Feijóo reiterou a disposición da Xunta a participar nun novo plan de rescate no que a Administración Autonómica achegaría o 50%, as deputacións o 30% e os concellos o 20% restante, segundo o modelo proposto polo sector da hostalería e tal e como se fixo noutras comunidades. É moitísimo diñeiro, sin ninguna dúbida. Estamos falando entre a hostelería e autónomos de 80 e pico millóns de euros. É moitísimo diñeiro, pero non é suficiente, porque siguen as restriccións. E, por tanto, na última das reunións que mantivemos co sector, o sector nos propuxo que as administracións locais, tanto provincial como local, se sumaran a axudas e a programas de incentivos económicos para o sector. Dende a Xunta vemos con simpatía, porque nos parece axeitado, que todos debemos de arrimar nestes momentos de dificultad e manifestamos o noso compromiso de participar nun segundo plan de rescate en favor de autónomos e microempresas e a hostelería. Feijóo avanzou tamén que a Xunta vai destinar preto de 24 millóns de euros ás axudas dirixidas aos grupos máis competitivos do sistema I+D+I de Galicia. Tras incidir en que é un 60% máis que a anterior convocatoria, Feijóo lembrou que levan mobilizados nos grupos de maior interese investigador nos últimos anos máis de 175,5 millóns de euros, grazas aos que a día de hoxe funcionan 276 grupos de investigación nos que traballan arredor de 2.600 investigadores. Seguimos con máis axudas, agora xa fora do ámbito da pandemia, 24 millóns de euros dirixidos a grupos de investigación máis competitivos do sistema de I+D+I de Galicia. É un 60% máis que a anterior convocatoria. Pasamos de 15 millóns de euros a 24 millóns de euros. Levamos mobilizados nos grupos de maior interese investigador nos últimos anos 175 millóns de euros que se destinaron a 276 grupos de investigación no que traballan 2.600 investigadores. O presidente do Goberno galego avanzou tamén que a Xunta estenderá a educación digital a 100.000 alumnos, unha cifra que supera o 70% dos alumnos de quinto de primaria a cuarto da ESO. Con este obxectivo, Feijóo precisou que o Consello autorizou os 2 contratos marco, que suman un importe máximo de 34 millóns de euros, un deles para adquirir ata 45.000 ultraportátiles para o alumnado e o outro para adquirir o equipamento necesario para a dotación de outras 2.000 aulas e Disgal. Isto, sin dúbida, é a maior extensión que nunca fixemos na comunidade autónoma. Suporá que os 70% dos alumnos entre quinto de primaria e cuarto de ESO abandonen o libro de texto e traballen co seu ordenador portátil financiado cos impostos dos galegos. Isto custa 34 millóns de euros. 45.000 ordenadores ultraportátiles e equipamento necesario para a dotación de outras 2.000 aulas e Disgal. Actualmente, Disgal está disponible para os centros aceridos entre quinto de primaria e segundo da ESO. Isto supón que máis de 34.000 alumnos destes niveis educativos estudan con libro digital, equipados con portátil e con acceso online e offline á plataforma virtual EVA, onde teñen á súa disposición o contido curricular completo de cada curso.